Comentario de texto de Immanuel Kant no exame de filosofía da PAU 2026. Hoxe imos comentar o texto número 3 de Immanuel Kant que podes atopalo na página web da CIUA sección Filosofía. Este texto pertence á crítica da razón pura. O primeiro que debes facer ao comentar o texto é facer unha introducción. Nesta introducción debes explicar o contexto sociocultural, é dicir, como entra a ilustración en toda Europa, especialmente en Alemanha, o país do filósofo que imos comentar. En segundo lugar, debes facer un contexto filosófico, a importancia do debate epistemolóxico entre o empirismo de David Hume, o racionalismo de Descartes e como se chega a súa superación en Kant, e por último falar da biografía de Kant e as súas obras principais, por exemplo, a crítica da razón pura, a que pertence o texto, a crítica da razón práctica ou a metafísica dos costumes. Imos co apartado número 2, a análise. Neste texto atopamos a idea principal na liña número 12. Únicamente na súa unión pode xerarse, orixinarse o coñecemento. Na reunión de que? Na reunión dos produtos da sensibilidade e máis do entendemento. Dúas das tres facultades do coñecemento que explica Immanuel Kant na crítica da razón pura. As ideas secundarias que atopamos no texto serán, por un lado, explicar que fai a facultade cognoscitiva da sensibilidade e, por outra banda, explicar que fai a facultade cognoscitiva do entendemento. Pasaríamos, entón, a desenvolvemento do comentario de texto. Trátase dun texto expositivo no que Immanuel Kant explica como o noso coñecemento é o produto da suma do resultado da sensibilidade máis o resultado do entendemento, é dicir, das intuicións máis os conceptos. Intuicións máis conceptos igual a coñecemento. E para eso prodúcese nunha serie de pasos a través das facultades do coñecemento humano. En primeiro lugar, unha amalgama de datos externos chega á nosa sensibilidade, a que se lle engade espazo e tempo. En segundo lugar, o resultado desto son as intuicións. Estas intuicións chegan ao entendemento. A estas intuicións se lle engade no entendemento as categorías, as 12 categorías. E así aparece como resultado os conceptos. A unión de todo isto é o coñecemento humano, que por último chegará á terceira facultade do coñecemento, que será a razón. E aí chegaremos ás tres ideas fundamentais: a idea do mundo, a idea da alma e a idea de Deus. Tens que explicar cada un destas facultades e cada un destes pasos devagar e en profundidade no teu desenvolvemento. Por último, chegaríamos á nosa conclusión. Aí deberás falar de como Immanuel Kant exerce certa influencia en autores posteriores como Fichte ou Hegel e, por suposto, produces en Immanuel Kant o que chamamos como xiro copernicano do coñecemento. E ata aquí un resumo do que deberías escribir no comentario de texto do noso ben querido Immanuel Kant.